Miles de persoas achegáronse onte domingo ata Aguiño para asistir á celebración da 23 edición da Festa do Percebe. Despois de 2 anos sen organizala debido á irrupción da pandemia, había ganas de festa e tamén de percebe. Dende ben cedo os cociñeiros traballaron arreo para que todo estivese a punto, unha vez comezasen a chegar os primeiros comensais. En total serviuse unha tonelada de percebe, recollido durante a semana previa polos propios mariscadores do Pósito, e que finalmente non chegou a nada. Ademais de boa gastronomía, os asistentes disfrutaron dunha xornada festiva amenizada por grupos de gaitas, na que non faltou tamén a representación institucional, coa presenza da conselleira do Mar, Rosa Quintana, que non quixo perder a ocasión de apoiar coa súa presenza este tipo de exaltacións, que segundo ela sempre favorecen ao sector. Ademais, este ano cunha importante novidade, xa que a festa obtivo a declaración por parte da Xunta de Festa de Interese Turístico Galego. Aproveitouse tamén o acto para nomear ao pintor local Manuel Ayaso e a integrante das Tanxugueiras, Aida Tarrío, como percebeiros de honra. Os dous son xa embaixadores de Aguiño a nivel internacional, agradecendo o recoñecemento.